1,21. ¡Sí, señor! Pero estaba determinada, Puri, ¿eh? ¡Puri! ¡Mira, Mestiña! Ven para acá. Mira canta cousa temos aquí que vai para a baña. Con esa alegría co que nos chamou Puri, que atraeche a boa sorte, amiga. E esa determinación. No, claro, pum, pum. Xa dixo ela, se non me toca a lotería cesta po ano, ahora que a cesta xa tes, po ano que te toca a lotería, Puri? Pensando. Vale, perfecto. Puri! Estamos a cenar. Parabéns! Tiñas xa mercados todos os entrantes e todo para a Noiteboa? Todo perfecto, xa está todo mercado. Bueno, pois agora podes invitar a máis xente. Agora pode ir máis xente, claro que sí. Sí, pues Agora sí, todos perfecto. chamando a Puri para apuntarse a cea, claro. Claro. Saben que ten bo xamón. Pois, amiga, que alegría máis grande. Ti levarías alegría, pero nós, de verdade que sí, eh? No, regaláchenos moita e alegramos moito. Caganda que tiña no xamón, estou encantada. Gracias, E bo xamón, Aí o tes. Mira, Pois parabéns. Bicos de David Amor e de Raquel. Un aplauso grande para Puri de Baña, que acaba de dar a festa. Tens todo que anda aí. Mañá temos outra, Mañá temos outra. Boas festas, amiga. Un bico grande. Que alegría Disfruta levou, moito. Sí, dá E que gusto. alegría levamos nós tamén. Que maravilla. Ai, acertou, que eu tiene preciso... moita determinación, Sí, preciso coller un pouco de folgos. Si, vamos a abrir o xamón. Beatriz, sácanos de aquí. Non, o xamón non se toca. Colle de folgos, parabéns, Puri. Un capricho de cesta que levas. E, sen dúbida, un bo capricho no que gastar os cartos da lotaría sería mercar un clásico como a este que van ver. Boas tardes, Santi Martínez, Que como tal? Moi estás? Un Renault 9. Boas tardes, Juan Portugués. Boas tardes. Que é o dono do coche, desta maravilla, desta reliquia. Cantos anos ten este coche? Pois vai facer agora en enero, no, perdón, en febreiro, o 9 de febreiro fará 42 anos. Ai, pois conservase moi ben, É do 84. E dende cando tes? Seminuavo, perdona, Vanme permitir que eu... Non sei se colles ti aí, É que meu pai tuvo un destes. Ah, sí? Sí. Preguntaba ya Juan dende cando ten. Pois vai a facer agora po ano que ven, desde o 96, 30 anos. Caramba. Santi, fálanos das características deste que fora descrito como a Pois, dono do asfalto, sí, non na publicidade. Exacto. A campaña publicitaria en España foi esa, unha campaña así moi chamativa, dun dueño del asfalto. Saiu no ano 82 en España e foi un coche moi vendido, no ano 83 xa é o máis vendido de España. E levou moitos premios, non? Sí, Mellor coche de España, de Europa... Coche do ano en Europa, coche do ano en España e coche do ano en Estados Unidos. En Estados Unidos sí, tamén. Unha cosa moi curiosa porque fabricouse ao outro lado do océano. O sea, que é unha peculiaridade do coche. Amplio dende logo, porque está aí David dando voltas e está aquí Juan É que- presignándose Non che vou porque romper. leveu 30 anos coidando isto como ouro en pano e En agora unha ven este tarde- mangallón. É que está me chimpum. traendo unha de recordos, Juan, Porque que el tiña un, non? Claro, e Negativo. cando eu tiña 3 anos, meus pais, este coche era novo, e nós íbamos a ir da casa, e de repente, eu era, deso, 3 anos, un enano, e de repente ven que o coche arranca solo e vai contra un piñeiro. E veñen os pais correndo, e abren a porta, eu estaba aquí, non se me vía, e mirei para os pais e dixen, ya conducí. Claro, David, pero vos era un coche de película como a este, porque é de película, non, Juan? Sí, sí. Estuvo con Dani de la Torre. Con Dani de la Torre, nin máis nin menos. Sí, en Life is Life. Hai, me parece que sobre 5 anos que Sí, fixemos, que rodamos a máis ou peli aí menos, en Vigo. Tivo un papel protagonista na Sí, película. con un BMW, un frenazo, sí. Ah. Ao principio da película. Juan, estas cousas paganas fenomenal no cine. Canta claro, a que sí? Sí, bueno, sí. Home, por darse un paseo, Home, algo... aí amortizache un pouco do coche, non? Bueno, Axudou. pode decirse que algo que axudou, non? Pero Porque costa entendo que, mantelo, ¿no? claro, que terás que investir cartiños entero, porque non sei se se aprecia dende a casa, pero que está espectacular, Sí, bueno, casi todo lle fago eu, entonces eso parece que non, pero é unha nota. É un moi amor, alta. non, Juan? É o teu amor. Porque non tens que pagar para... Claro. Sí, bueno, sí, é o vehículo, o sea, a motor que máis tempo leva comigo. Foi o Juan, primeiro... canto uso lle diches esta palanca? Porque estes asientos, tiña aquí a palanca, facía así, ibas así para atrás de golpe. Venga, esto que unhas siestas aquí ainda botabas, non? Porque ahora non me xa modo, pero ahora... Mira, Bueno, non moito, pero a verdad é que este coche se dorme moi ben porque ves? ten os asientos moi blandiños. Sí, Ah, para é moi entrar bien. reclinables. Pero tamén Santi ten unha particularidade nos asentos Sí. de atrás, non? Non sei se queres probar, David. Bueno, supoño que David a coñecerá porque ten unha palanquiña por aquí que podes darlle.
subir Sí, así, así. Uy. bueno, queda como unha posición Como unha hamaca. para descansar, Moi digamos, nas cómodo. viaxes. Era unha das peculiaridades do coche, e despois que os raíles dos propios asientos van no medio, o sea, de forma que o que va detrás pode meter os pies por debaixo. por debaixo. Entonces